Aquí o número 4 da nosa lista, unha persona comprometida co pobo que vive aquí, que foi presidenta da Asociación de Empresarios, e sin máis eu non quero quitarlle o protagonismo, é Teresa de Fotosteca. Teresa Castro, que é a túa primeira incursión en política. Sí. Como fotógrafa terás a foto feita do Concello, ben feita, porque xa sabes, levas toda a vida en Santa Comba. Como ves o Concello e que te animou tamén a presentarte? A dar ese paso? Bos días, ante todo. Eu, en primeiro lugar, pois, eso, sempre tuven así un poquinho inquietudes así, algo políticas. O que máis me animou, evidentemente, pois, pertenecer a este grupo. A min gustame moito os grupos independientes, sobre todo, pois, por supuesto, pois, polo líder que temos, por o señor Ocha. Considero que para min é un dos mellores gestores que pode ter actualmente, desde fai moitísimos anos, no Concello de Santa Comba, unha persona traballadora, e o que máis a decisión máis considerable que me axudou a tal, é que me gusta estar con xente que sea, pois, eso, un poquinho seria, e, sobre todo, pois, con ganas de traballar e de facer cousas por Santa Comba. Bueno, ademais, unha persona tamén con experiencia, non? Exactamente, eu, sempre digo que, que hai que ter os profesores para ser, tamén para chegar a ser... Un alumno aplicado. É un alumno aplicado. Eu, pois, espero, vou intentar ser unha boa alumna, porque, teño moito que aprender, evidentemente. Eu nunca estuve metida na política, sempre se ve desde fora, pero non é o mismo como estar dentro, evidentemente. E, vou intentar poñer todo o mellor de min e facer todo o posible, pois, para estar á altura, pois, dos meus compañeros. E José Antonio Ucha, que me imagino que, que conoce sobradamente a Teresa Castro, e que foi o que te animou a contar con ela na lista? Normalmente, cando estás nos partidos, faz listas de compromiso, listas de xente que é afiliada. Eu agora é unha alternativa veciñal. Eu estou libre de todo ese tipo de ataduras e busco os mellores. Busco xente que poda gobernar, que sea alternativa, de verdade. É dicir, ou estamos co que xa temos, é legítimo que a xente vote as opcións que queira, ou temos que darlle de verdade unha alternativa seria e que non veña nin a mercadear, nin a facer cousa ninguna polo Concello. É dicir, algo novo, aire novo, xente que non estea viciada da política. Non levo prácticamente moita xente de listas anteriores, somos todos xente nova, excepto eu. É dicir, hai que combinar tamén un pouco a veteranía, porque si queremos facer un equipo, as vellas glorias tampouco as temos que sacar fora. É dicir, eu creo que todavía estou en actitud de darlle servicio á comunidade. Penso que teño algo que decir neste pueblo aínda.